Bueno, eu quería desearvos, como ven sendo xa normal ao longo destes anos, o que eu chamo mensaxe institucional. Quería desearvos unhas felices festas, un feliz ano novo, e sobre todo, ademais de desearvos o mellor, o máis grande, a felicidade para todos e todas, pois eu quería darvos as gracias pola compañía que me fixestes ao longo deste tempo. Gracias por enseñarme tantas cousas, por correxirme, por decirme isto é desta maneira, desta, eu agradezco, é moi enriquecedor, e sobre todo por darlle ao botón me gusta e conseguir que os meus sitios, os vosos sitios, onde todos, eu sempre digo o mesmo, pois teña maior presencia e sobre todo divulgar eses sitios da nosa Galicia, non? Eu sempre procuro poñer o máis inédito, o máis desconocido para seguir mostrando eses sitios. A veces con maior ou menor acerto, pero sempre co corazón. Eso. Feliz Navidad, feliz Ano Novo, moitísimas gracias, e vamos facer moito máis para o ano que ven, e sobre todo, a ver se somos un poucos mellores, que eu vexo que hai moita maldad no mundo. Veña, deixo-vos, desde Cameixa, que se prepara aquí un Belén, aí non está acabado, pero eu xa vim aquí coa decoración e eso. Veña, gracias. Hasta logo, unha aperta.